Adapta, pero cambiamos. Son 7 euros cada uno. A ver, é un vino porque cando estaba Carla A 41 festa da socia e do socio, a 35 festa da veciñanza e a 32ª festa do polvo. 3 nomes distintos para unha mesma festa, a Santísima Trinidade. Ben, para empezar, bueno, lembrarvos antes de nada que, como sabemos, a cheirades, supodes que estaredes cheirando, que hai polvo e churrasco xa preparado para degustar a módicos precios. Hai un pack para socios de 9 euros, 10 e devolvemos un, ou devolver os pratos, e eso xa, hai que ter o recibo anual pagado, e para non socios de 24 euros. Tamén entreganse 25 e devolves un ou devolver os platos. Polo grupo de baile Amieiras. Lembrarvos antes de nada tamén que o pulpo e o churrasco xa está preparado. Creo que a pituitaria xa di que están aí en plena ebullición. Que xa se máis ración todos vos e grupo de gaitas a Toulouse. Plato de pulpo, Que aproveiten.
Virgen de Valadares. E agora damos entrada ao grupo de baile que dixe o compañeiro Santi e vamos botar a foliada de Amoeiro. Vale, va. Señora, está su ahí. Hay una cabecera de esa. Lo conozco yo. Hay un cachorro ahí. Dale aquí el del vino. Acá. Hola. El vino es... Turuso, acompañado do grupo de baile Amieiras. É o turno para chamar aquí ao palco as autoridades presentes hoxe que tuveron a ben acompañarnos en esta festa, en este día maravilloso que contamos hoxe. Temos a presencia hoxe, contamos coa presencia das concelleiras e dos concelleiros dos partidos do BNG, do PP. Temos tamén o representante dos centros culturais. Eu pediría en principio a presidenta do Centro Vecinal e Cultural de Valladares que suba como logotipo que representase ese ánimo de fusión e de traballo en común para a parroquia. Daquela convocouse un concurso no que saiu gañador Raúl. O xurado achou que o deseño do logotipo aunaba as ideas e intencións que se querían resaltar na fusión recén levada a cabo. Raúl é un artista plástico que tanto pintaba cadros de estilo hiperrealista como amosaba a súa habilidade e coñecemento realizando a decoración e o escaparatismo nuns moi coñecidos grandes almacéns da nosa cidade. Tamén prestou a súa arte como diseñador colaborando na revista Baidarlles, que se publicou. Rodríguez, da área veciñal. Un aplauso para él, sí que está presente. Menos mal. Ao falarnos de Pablo, falamos dun home da parroquia, dun home que leva moitos anos dedicado tanto ao traballo veciñal como ao cultural, ao festivo. Podemos mencionar o seu traballo no Centro Veciñal e Cultural desde hai máis de 20 anos, formando parte da directiva xunto a xa daquela Elisardo da Costa, despois Gregorio Álvarez e na actualidade con Ana Pérez.
ben sendo delegado do barrio da Garrida ou realizando tarefas de relación coas administracións, inda que a súa contribución nos temas técnicos relacionados coas instalacións eléctricas tanto no edificio como nas distintas actividades festivas e culturales que se levan a cabo nas inmediacións da sede, como no seu momento no Cepudo, fando unha persoa imprescindible para poder... Bueno, non me quero estender máis porque todos queren dicir algo. Moitas gracias e bo día. Moi ben, seguimos agora con unha agrupación cos cadetes fútbol sala da área deportiva. Os cadetes de fútbol sala. A trayectoria deportiva deste equipo, que vayan subindo xa. A trayectoria deportiva deste equipo comeza dende a categoría de infantís, xa que a maioría levan xogando xuntos desde aquela. Xogando e tamén convivindo e formando grupo. Unha das principais tarefas da Escola de Fútbol Sala do Centro Veciñal e Cultural de Valladares. O esforzo e bo traballo, tanto dos xogadores como dos seus adestradores, leváronos a conseguir esta temporada recén rematada o ascenso á Liga Galega Sur de Cadetes. Grazas a este ascenso, o equipo xogará contra os da mesma categoría nas provincias de Pontevedra e Ourense. Cultural. A trayectoria de Carlos no eido asociativo tivo unha primeira etapa na directiva de Doro Piñeiro, logo estivo colaborando na de María Alonso e agora tópase desenvolvendo o seu labor tamén na directiva actual. Ademais de delegado de barrio da Igrexa, compre salientar a súa dedicación e traballo incansable no mantenimento das instalacións do seu día do Centro Vello e na actualidade do novo centro. Podemos velo calquera día arranxando unha porta, unha persiana, unha villa que perde, en fin, procurando que o centro se atope nas mellores condicións posibles para que as persoas que acoden a él gocen da súa estancia o máis posible. Por todo o antedito, e recoñecemento polo traballo voluntario e minucioso que levou activo en Valladares, entre outras labores, podemos salientar o seu paso polas AMPAs do Colexio Sobreira, no cal contribuiu ao desenvolvemento do cross escolar. No tocante ao noso centro, traballa como delegado de barrio da Sobreira, e o mesmo paso cobra os recibos ou se encarga de manter o día a súa veciñanza, levando sistematicamente toda a publicidade das actividades e acontecementos xerados polo centro ao longo do ano. Tamén temos que salientar as súas habilidades coa soldadura e a mecánica, que o leva a arranxar calquer peza que rompen ou se deterioran, e que de xeito sería moi complicado, de outro xeito, ter a disposición de todas e todos en tan pouco tempo. As cadeiras do noso auditorio atoparon o mellor reparador co que podían contar. Así que, pois, graciñas a Alberto Villarruel. As festas e festivais organizados polo centro, e dende aquela pódese vela traballando man con man, desenvolvendo os seus quefaceres con destreza e celeridade. Na organización da festa do socio, dos serás, da fogueira do San Xoán, do Día Internacional da Muller, andainas, en fin, ali onde se lle pida. Todo isto feito de xeito voluntario a formar parte da estructura da directiva. Así que, por todo o antedito, digamos desde esta directiva que Lina ben merece un recoñecemento. Convulsa, nos tratamos de que non sea convulsa, de que se arregle e sempre en paz. Eu non teño moito que decir, nada máis que gracias a vos e a esta xente, a xente que foi agasallada hoxe, que é a xente que está con nós día a día, que traballa arreo, que non cobra nada, pero que se hai que estar aquí pola noite se está, se hai que estar asando se está, se hai que estar reparando o centro cultural se está. Non temos horas do día para tanto traballo que hai. Que esta parroquia merece ser moito mellor atendida por todas as administracións, inda que aquí non cheguen os grandes ascensores, ou inda que despois de demasiados anos inda non poidades chegar a pé de maneira segura ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Pero para conseguir... A magnífica axuda do Centro Cultural de Valladares, que como outros centros que forman unha gran infraestructura social que fai que a nosa cultura e sobre todo a nosa música tradicional e os nosos grupos se podan facer un circuito e podan facer as súas actividades.
Pois damos moitas gracias por habernos invitado e que pasedes unha boa xornada e que disfrutedes para facer que isto sexa hoxe posible. É un traballo magnífico, solidario, para todas as veciñas e todos os veciños. Hoxe non é día de política. Os que creen que a política o ten que contaminar todo, se equivocan completamente. Este é un día de festa, é un día de alegría, é un día de música, é un día de estar xuntos, de disfrutar, de tomar pulpo, de tomar sardiñas, de tomar un vaso de viño, unha caña, é día de saber que o marisquiño funciona na cidade, é día de saber que ás 5 da tarde o Celta xoga, é o día de...
Maravilla! Bueno, mira, me dice Bryce. A ver, di o ti porque si non lo jodín. Es que se ten un ego. No, non dixe nada, que dixeches ti? Tamén un aplauso para ti. Gracias, Bryce. Moitísimas gracias. Bueno. Ah, non, lle está dicindo, quítate o jersey, que aquí están bailando moito, se está baixando a comida. Esa xente que está aí, se vostedes queren baixar o postre, xa saben. Veñan aquí a bailar. É gratis. E además fai... ¡Miliki! ¡Esas palmas! ¡La gallina turulanga! ¡Cantadis conmigo! ¡Sí! Yo conozco una vecina que ha comprado una gallina que parece una sardina enlatada. Tiene las patas de alambre porque pasa mucho hambre y la pobre está todita desfumada. Pone huevos en la sala y también en la cocina, pero nunca los pone en el corral. ¿Cómo es? La gallina es un caso singular. Un rayo chiquitín que come chocolate y turrón y bolitas de anís. Duerme cerca del radiador con la almohada en los pies. Sueña que es un gran campeón jugando al ajedrez. ¡Hola, don Pepito! ¡Hola, don! De don José, ¿cómo es? Hola, don Pepito. Hola, don José. ¿Pasa usted ya por casa? Mi hostia, mi abuela. ¡A tu abuela, yo la vi! ¡Adiós, don Pepito! ¡Adiós, don José! Hola, don Pepito. Hola, don José. ¿Pasa usted ya por casa? Mi hostia, mi abuela. ¡A tu abuela, yo la vi! ¡Adiós, don Pepito! ¡Adiós, don José! ¡Muy rápido! ¡Hola, don Pepito! Yo me voy a postular para el verso que emitiste. Como que me da su alpiste con la más sublime entrega. Donde la rima me llega me ha puesto con poesía para una sola alcaldía en la regueifa gallega. Non sabe quen é caballero, e dicilo vamos fartos, pa que te has preparado eche coma Fidel Castro. Por eso en el devenir de la palabra encendida, en esta larga avenida con olor a primavera, oír a una regueifera llena la tarde de vida. Ai, non sei o que me dixo, vamos a facer un trato, polo ben que me canto e debiu ser algo guapo. Prose son eu presidenta, non as vai a ver mellores, vou nombrar aquí o papillo ministro de Exteriores.
eso no le hago caso, porque atrevido nací. Y como que soy así, guajiro firme y derecho, como vivo bajo el techo del más humilde bohío, con que me tires al río me daré por satisfecho. Eso é o que eu credo. Se falamos de atrevidos, está o cementerio cheo. E ainda che vou decir algo que non che pareza mal. Se me toca desproller produto do nacional. Así se suele venir donde nada nos aqueja, que hacemos buena pareja, no lo tienes que decir. Pero ahora he de construir otro ritmo improvisado, porque gallego adaptado al ritmo de conga y clave, el pulpo es que aquí me sabe, igual que allá el puerco asado. Voy a cambiar o ritmo, que esto si non se entendiu, o de facerlo a parexa, carallo como entendiu. E agora que eu penso, isto non é unha broma, se falamos de xuntarnos, xa entende o noso idioma. Mirar como te miro está prohibido. Dale, Bryce, dale. Tocarte como quiero es un delito. Ya no sé qué hacer para que estés bien. Si apagar el sol para encender tu amanecer, falar en portugués, aprender a hablar francés, o bajar la luna hasta tus pies. Yo solo quiero darte un beso y regalarte mis mañanas, cantar para calmar tus miedos. Quiero que no te falte nada. Yo solo quiero darte un beso. Dale, Messi, dale. Llenarte con mi amor el alma. ¿Estamos dentro? Bueno. ¿Dentro? Vamos allá. Sí, dame una. 1, 2, 3. Avanzar las chicas. Todos para adentro. Todos para afuera. Todos para adentro. Dentro. ¡Hostia! Tan linda y tan distinta a las demás, es tan inocente tu mirada, yo creo que me he vuelto a enamorar. Sabes que yo soy un poco loco, yo nunca he sido un santo de verdad. Mami, yo por ti daría todo, hagamos este sueño realidad. Eres la mujer, la que tanto he soñado, la que hace parar mi reloj. Eres mi Sí, cuando diga un arriba o uno arriba o una, pues los chicos somos los que avanzamos. Los chicos, los men. Vale, vamos a dar suerte. A ver, repito.
uno arriba, son los chicos los que avanzamos. Sí, giramos hacia el centro y avanzamos un poco. Seguimos.